Pois na economía, en marzo, baixou o paro, aquí en Galicia tamén subiu o número de cotizantes á Seguridade Social. A nosa foi unha das comunidades nas que máis se reduciu o desemprego, con 1.200 parados menos que no mes de febreiro, que son en total 27.400 parados menos que en marzo do ano pasado. Uns datos que podemos abordar ás 8:10 coa conselleira de Emprego, con María Jesús Lorenzana. Bos días, señora Lorenzana. Bos días. En marzo, dicimos, baixou o paro, subiron as afiliacións á Seguridade Social. Como valora estes datos? Ben, pois, unha vez máis parece que o mercado laboral galego é máis resistente que o resto do mercado nacional, como pasou durante a pandemia, pois a situación que levamos vivindo fundamentalmente estas últimas semanas, non, de paros no transporte, de dificultades de suministros, as subidas que se aviñan producíndose, que cada vez se veñen acentuando máis no precio da electricidade, e, sen embargo, se ven, por suposto, eu isto remarco sempre, non podemos estar nunca satisfeitos coas cifras de desemprego, pero sí é verdade que dan un certo aire, non? As cifras que agora mesmo en marzo se desprenden tanto de desemprego como de afiliacións. En concreto, en Galicia, pois as baixadas son tanto do mes pasado, do mes de febreiro, como respecto do ano anterior, e a baixada intermensual somos a terceira comunidade autónoma onde máis baixa o paro. En total, en España saen do paro 2.921 persoas este mes, respecto de febreiro, e desas 2.921 persoas que saen do paro en toda España, 1.173 son galegos, saen do paro en Galicia. Co cal, como digo, pois son cifras realmente para a situación que temos agora mesmo e a conxuntura económica, enerxética, que nos dan un certo respiro dentro do mercado laboral na nosa comunidade autónoma. Que sectores son os que mellor están respondendo, onde se está creando emprego? Pois a realidade é que baixa o paro nas 4 provincias, baixa o paro en todos os sectores, e fundamentalmente onde máis, digamos, se está notando no paro de mulleres, tamén no paro xuvenil, por sectores o descenso maior na construcción, que é dun 18,88%, case un 19%, na industria e a continuación en servizos. Esos son os sectores, pero como digo, o paro baixa en todas as provincias, en todos os sectores, e mulleres e menores de 30. Acadan de feito mulleres e menores de 30 anos o menor número de parados no marzo en toda a serie histórica, desde que temos datos que 2006. Como explicaba, marzo foi un mes afectado polo paro do transporte, tamén pola guerra en Ucraína. Sabíamos nas últimas semanas que varias empresas tiveron que solicitar ERTES. En que situación estamos neste momento con respecto a eses ERTES? Sí, é certo que, bueno, hai bastantes empresas que se dirixiron a nos para consultar ou mesmo para iniciar os ERTES, o cal non quere dicir que logo rematen activando eses ERTES, e de feito, neste sentido, pois tamén estamos, ou cremos que os datos non son malos, porque en marzo en Galicia se registraron un total de 1.595 ERTES e afectaron a 5.369 traballadores, o que supón que o relevante, penso, é un incremento de 15 persoas respecto do mes anterior, é dicir, é unha subida dun 0,28%, co cal, de momento, sempre coa prudencia que mencionaba antes, pero parece que os ERTES tampouco revelan unha especial, digamos, afección, non, das empresas ou do mercado laboral, porque, pois, comparemos isto que, por suposto, non ten nada que ver porque existía un paro de actividade, non, pero o que sucedeu durante a pandemia. Entón, os ERTES parece tamén que están bastante contidos. En total, agora mesmo xa saíron dende marzo do comenzo, non, da pandemia, un 96,75% dos traballadores que estaban en ERTE están xa fora del, son prácticamente 160.000 traballadores que saíron do ERTE dende entón. É dicir que moitos dos ERTE que temos neste momento en vigor proveñen xa de meses atrás. Sí, hai ERTES, digamos, ese porcentaxe que sempre digo que ronda pois un 4, un 3%, non, dende o inicio da pandemia. Algúns deles todavía proceden desa época, e, bueno, logo pois hai ese incremento, como digo, que é evidente que estas 15 persoas
esa subida, non, de 0,28%, pois procede deste momento actual. Os ERTEs pois son figuras vivas, evidentemente, que se activan, ás veces se modifican, non quere dicir que un ERTE que comenzou cun número X de traballadores agora continúe co mesmo número. De feito, senón non terían saído, non, todos eses traballadores do ERTE. Entón son ERTEs que poden vir de antes, pero que moi probablemente non afectan a totalidade da plantilla como foi naquel momento. Como está a responder neste momento a contratación indefinida en Galicia? Pois a contratación está subindo moitísimo, a contratación indefinida fronte a contratación temporal. De feito, pois temos unha subida de máis de 8.000 contratos indefinidos, é dicir, máis dun 120% en evolución anual de subida de contratos indefinidos. Esta tendencia a realidade é que se aviña amosándose nos últimos meses ou no último trimestre do ano 21, bueno, pois dende logo é unha excelente noticia. Sempre o dixemos, mentres continúe baixando o paro, aumentando as afiliacións e subindo as contratacións indefinidas, pois é unha excelente noticia para o mercado laboral. Diría vostede que este aumento de contratos indefinidos se debe á entrada en vigor da reforma laboral? Non exclusivamente, por suposto que pode ter un certo impacto, pero hai que ter en conta que as normas que rexen a contratación ou que modifican, non, o réxime de contratos temporais da reforma laboral todavía non entraron en vigor, que isto é algo que a mí si me chama a atención. Eu non digo que a propia reforma e a modificación que xa coñecen as empresas non faga as empresas ir modulando, non, os contratos temporais que fan, pero a día hasta 30 de marzo era posible facer todavía contratos de obra ou servicios, si é certo que limitados a un período de 6 meses, pero bueno, era viable, era unha figura que todavía existía, é dicir, que estamos falando de datos que todavía se corresponden cun período onde a reforma laboral na parte relativa á contratación de obra ou servicio non estaba derogada. Entón, isto penso que sí que hai que aclaralo. Eu non digo que non haya, por suposto, un efecto atractivo, non, da modificación no seu conxunto, pero tendo en conta que non entrou en vigor todavía. Estamos a unha semana da Semana Santa. Que perspectivas de contratación manexan para este mes? Pois a Semana Santa sempre tradicionalmente en todas as estadísticas, como evidente, pois é un mes onde suben as contratacións en todo o sector servicios e fundamentalmente en hostelería, e habitualmente a partir normalmente deste mes de marzo xa, dependendo cando cae esa Semana Santa, que este ano, bueno, pois un pouco máis tarde, si se apreciaban mellorías tanto no sector servicios vinculado á Semana Santa como xa no sector da construción, como acabamos de ver. A dúbida, digamos, que tiñamos agora mesmo era se esa subida tradicional ou baixada de emprego e subida de afiliacións se ia ver afectada, non, por toda esta crise de suministros, etcétera, pero afortunadamente en Galicia pois vemos que na construción non se viu afectada, e máis, como lle dicía, dos sectores ou o sector onde máis baixa o paro, co cal estimamos que en Semana Santa pois tamén teña un comportamento habitual, como ven tendo os últimos anos, e polo tanto pois continuemos aumentando neses sectores fundamentalmente vinculados ao turismo. Pois as afiliacións esperemos que así sexa. Agora sí é certo que xa entra en vigor, como dicía, a reforma laboral en canto a contratación indefinida, co cal pois é unha boa proba tamén aí para ver como se comporta, non, todo as empresas de hostelería, os autónomos de hostelería, cando teñan que facer esas contratacións adaptadas pois ao período exclusivo desas vacacións ou desas semanas esa semana e pico de descanso. Imos ver como se comporta, pero de momento, como digo, pois estamos non satisfeitos, pero sí, dende logo vemos que nos dá aí un pouco de aire a situación do mercado como está indo neste primeiro trimestre. Falaba hai un momento da construción, que de momento non se está a ver afectada por ese incremento de prezos. Constalle que haxa algún sector que sí se estea vendo agraviado por esa alza da inflación, por esa suba dos prezos? Sí, desde logo se está, unha cousa é dicir que non se está vendo afectado dende o punto de vista do mercado laboral, é dicir, o que quere dicir é que as empresas están resistindo e moitas como poden
sen despedir a traballadores e mesmo pois continúan xerando actividade por esa cifra de afiliacións, non, que sube. Pero isto non quere dicir as empresas están moi afectadas, as electrointensivas as que máis, dun xeito pois absolutamente casi imposible de aguantar, e logo calquera empresa, de calquera tipo que teña un mínimo de infraestructura ou que teña, por suposto, transporte, se ve afectado no precio do combustible, no precio da electricidade. Eu creo que isto que estou dicindo, calquera cidadán simplemente vendo a factura da luz ou do gas que recibe nos seus domicilios nos últimos meses, pois pode darse conta se nun domicilio pode subir un recibo da luz de 100 euros a 400, pois imagínese vostede pois nunha empresa, xa non digo unha empresa grande, pero simplemente unha cafetería, non? Entón, a cifra ou as cifras que estamos dando do mercado laboral implican unha vez máis a resistencia que ten o texido productivo galego, pero non que non estén sufrindo ou que non o estén pasando mal, que o están pasando realmente mal, pero están sacando a flote os seus negocios como levan facendo, que hai que sacarse o sombreiro dende que comenzou a pandemia en Galicia. É unha cousa impresionante a resistencia que leva tido o sector. Pensemos que o 97% do tecido empresarial que temos en Galicia está formado por autónomos e por microempresas. Están resistindo como poden toda esta crise, que é unha crise pois que se o vemos nas economías domésticas, imagínese como se verá no mundo empresarial. Precisamente esta semana, sindicatos e empresarios van sentar a negociar un pacto de rendas. O seu ver, cal sería a suba salarial máis adecuada neste momento de inflación disparada? Vamos a ver, eu aquí digo sempre o mesmo. O primeiro, dende logo, é atopar o momento e atopalo cunha negociación e cun pacto entre empresarios e sindicatos. O que creo que non se pode facer de ningún xeito romper o diálogo social e acabar pois facendo a negociación, sean de altas, baixas. Eu non entro dende logo nas cantidades porque non estou nesa negociación, pero o que pasou coas últimas subidas do SMI, pois eso non pode ser. Hai que contar coas empresas, as empresas son as que xeneran o traballo, non se pode asfixiar as empresas, hai que estar con elas. Dito cal, por suposto que hai que ir subindo os salarios e los adaptando, isto non hai ninguna dúbida, pero hai que atopar tamén o momento. Estamos nun momento, eu volvo un pouco ao que dicía antes, que as empresas están asfixiadas completamente. Penso que hai que equilibrar, hai que atopar ese momento de equilibrio para o risco, non digamos, de todas as medidas que se poidan estar tomando, pois que ao final non se xere emprego. É dicir, esta senda que en Galicia estamos vendo de recuperación de emprego corre un serio peligro se asfixiamos as empresas entre a reforma laboral e as subidas dos combustibles, as subidas enerxéticas, as subidas salariales. Entón, eu estou absolutamente a favor de que se vaya subindo, por suposto, o SMI, a elo ten en dereito todos os traballadores e deben reclamar os sindicatos, é o seu deber, pero hai que buscar un momento de equilibrio porque a situación económica, enerxética e actual é moi complexa. Xa para rematar, conselleira, quería preguntarlle por ese proxecto estratégico, ese PERTE pro sector dos microchips que onte anunciaba Pedro Sánchez. Que valoración fai? Pois se o proxecto efectivamente se leva a cabo como o resto dos PERTES, é unha valoración excelente. O que pasa é que hai que ver porque o que levamos vendo cos PERTES dende que comenzou a tramitación dos Next Generation son unha serie de anuncios, pero sen embargo non se acaban concretando, non? Entón, o único que eu digo é que me parece moi arriscado que levemos tantos, xa son anos dende que comenzou a tramitación, como digo, e o anuncio do Next Generation, é que ningún este todavía pois facéndose efectivo e que eses cartos todavía non estén chegando ás empresas. Entón, se algo é importante respecto dos fondos públicos, estos son ao final fondos europeos, é executalos con agilidade, porque senón pois de nada vale, non? Nos estamos perdendo, creo, nunha burocracia, nunha serie de papeleo ou nunha serie de anuncios, non o sei, porque eu non coñezo evidentemente de cerca como se negocian por parte do Goberno da Nación os PERTE. Se efectivamente o PERTE se leva a cabo e se executa de xeito rápido, pois é unha excelente noticia pois para España e para Galicia tamén, sin lugar a ninguna dúbida, e no que a mí me afecta para o emprego. Entón, o galla que vaya para adiante.